O San Marcos despediuse con música tradicional e verbena, ademais do tradicional xantar dos maiores que unha vez máis contou cunha gran participación. Noia abriu esta fin de semana a temporada das verbenas e das festas municipais co San Marcos. Esta celebración contou con 3 días de actividades variadas e para todos os públicos e a xente respondeu acudindo en masa ás mesmas. O domingo foi a última xornada desta festa que se despediu coa oitava foliada de grupos de música tradicional. A Praza do Concello foi o centro neurálxico desta cita que amenizou o mediodía domingueiro na Vila Noiesa. O concelleiro de Cultura, Pepe Pérez, valorou de forma moi positiva este San Marcos. A verdade que moi contentos da afluencia de xente e tamén do comportamento de toda a xente, porque, bueno, a xente tiña moita ansia de salir, xuntase moita xente, pero, bueno, os corpos de seguridade, todo o dispositivo que tiñamos formado, eu creo que saleu máis, moi ben. Destacaría, lóxicamente, o primer día, que é o propio día de San Marcos, en esa feira xa de 1578, a cantidad de cabalos que hubo, a cantidad de persoas que viñeron a cabalo, todos os premios, maquinaria agrícola, bueno, só había que ver a cola das pulperías e os restaurantes que non deron máis, non? Había xente que marchou do pueblo porque non dou comido aquí, non? Eso é unha boa sinal. Onte, pois xa tamén, con ese estreo de Panorama e con chocolate un pouco para a xente xoven, pois tamén moitísima xente. Ademais de contar co concerto de Black Black. Xa hoxe, pois algo tradicional que empezamos no Departamento de Cultura fai 7 anos, que é esta foliada onde se xuntan pois en torno a 100 gaiteiros e grupos máis ou menos da zona, bueno, capitaneados por Delia dos Salgueiriños, e que creo que dá un pouco ese toque tradicional tamén a este domingo, non? E xa acabar con New York, que é esa orquesta que puxamos xa vindo ao tardeo, que é o que buscamos en este domingo para que haxa un público familiar, e empezar con unha orquesta ás 8:30 da tarde e acabar ás 12 e aí acaba a festa. Éxito que tamén axudou o bo tempo que protagonizou a fin de semana. Vimos a xente que hubo en Semana Santa cos diluvios que caeron, e San Marcos sempre é un punto pois, para toda a comarca, non? De feito, hai ayuntamientos como o noso veciño do lado que é festivo ese propio día, non? Para manter a tradición. E, bueno, veu xente de toda a comarca, coincidimos tamén ca Pasculla de Padrón, todo hai que dicilo, pero a xente ten moitas ganas de salir, levamos con moito mal tempo, moito tempo, e, bueno, creo que merecían disfrutar destas festas. E un ano máis a ritmo da música tradicional. Non só se celebrou por todo o alto San Marcos, senón que Noia viviu tamén o seu xantar dos maiores. Nesta ocasión acudiron á cita perto de 500 persoas que se xuntaron novamente logo de anos sen facelo. Nesta comida non faltou o baile, nin por suposto a boa compañía.